noso frente ou ao lado, traballando aquí neste salón de plenos en esta corporación, deste Concello, pois chegou o día da despedida e quero aproveitar para agradecer, en primeiro lugar, a familia, como comprenderéis, que sempre estuvo aí ao meu lado e foi a que sufriu, e sabedes perfectamente do que estou falando, as consecuencias da nosa dedicación á política. E despois a todos os compañeiros e compañeiras das distintas corporacións nas que eu participei desde o ano 99, son moitos anos, de todas as cores políticas que estuvemos aquí, de todos e de todas aprendí moito, dunes o que se debe de facer e doutros, ou mellor incluso o que non se debe de facer, tamén hai que aprendelo. E se algo non aprendín foi por culpa miña, porque tuve grandes maestros nos meus grupos e nos de enfrente. E, por suposto, quixera, se me permitides, un especial recordo a uns compañeiros. A un que afortunadamente todavía temos con nosotros, que é a Arcadio Silvosa, o cual estou convencido de que todos lle desexamos o mellor para que siga recuperándose e te mandamos unha forte aperta desde aquí. E os que non están, desgraciadamente, con nosotros, como é Marcos Cela, Pilar Iglesias Osorio, Pena Souto ou Rábade. De todos eles, gardo un fondo recordo e, ademais, podo presumirte que tiña amistad con todos. Os do meu grupo e os de frente, o cual, desde logo, para eles, para min, é unha honra. Para min, polo menos, a honra. Despois, quero agradecer, por suposto, a todos os empregados municipales, a todos e a todas, porque moitas veces, e sabémoslo, sobre todo estando na oposición, cando lanzamos críticas ao goberno, dentro da nosa labor, detrás dese expediente que se fixo ou que non se fixo, hai unha persona. E esa persona suele ser un empregado público, un empregado municipal.